Ola, que tal, amigos e amigas do Come Fala? Aquí estamos, sí. Non somos a familia real, non. Estamos aquí para, en primeiro lugar, adiantarvos os contidos do programa. Que sí, que sí. Como se chamaba? Lucy, non? Sí, sí. Que sí, Lucy. Come Fala hoxe, como sempre, como facemos co último programa do ano, sempre... Que te cales, Lucy. Se llama Rosy. Rosy. Isto nos acompañan os rapaces do Abastos 2.0, que virán, como sempre, a facer reflexión un poquinho do ano, resume e as cosas que fixeron, que sí, Lucy. Despois teremos tamén a Liana Solís, que nos fala dun proxecto fantástico que se chama Pampepato. Sí, eso. Fotografía gastronómica, un tema que tratamos moi pouco ata agora, e ela nos vai a falar un poquinho deso. Tamén hoxe charlamos con Inés Abril, sí, xa sabedes que Inés, verdad? Dende Maruja Limón tivemos a oportunidade de charlar con ela. Tamén hoxe falamos, hoxe un programa de cociñeiros, ímonos ata Lugo, porque imos a coñecer como un restaurante como Restaurante España, por exemplo, prepara a cena de fin de ano. Con isto falaremos con Héctor López e remataremos o programa falando con Víctor Obandullo, que estivo con Ferran Adrià. Xa sabedes, alá nada máis e nada menos cociñando con él. Bueno, que se acaba o ano, que isto foi o Come Fala deste ano, e o último xa. Que decir deste ano? Pois, como sempre, fantástico, que sí, Lucy. Sí, claro, que foi un ano fantástico, que disfrutamos moitísimo da gastronomía de Galicia e, sobre todo, da boa xente. Como sempre digo, este programa o fan os colaboradores. O fan os colaboradores, os fixos, os de sempre, Berta Castro, Óscar de Toro, Diego Mosquera e Santi Pérez, que son parte do equipo fundamental, pero Inés Banet, Germán García, os nosos queridos bloggers como Bandullo, como Oliveira, como Rocío, e todos os que pasaron este ano. En todo caso, aos que si facedes posible este Come Fala sodes os que estades ao outro lado. Os que escoitades estas tonterías que fago cada mañán do domingo, e tamén os que escoitades as cousas serias, interesantes da nosa gastronomía. Así que graciñas a todos. Así que, Rosalía, Dende o Come Fala. feliz... Feliz 2015, queridos amigos e amigas. Chao, dilles chao, Lucy, Rosy. Sí. Senta. Chao.